Radioclick, a Europa que enamora. Bos días a todos e a todas, benvidos a Radioclip. O meu nome é Nuno e xunto co meu compañeiro Tiago hoxe imos falar sobre a vida de Richard Dungeon. E agora deixo... Bueno, pois grazas Nuno. Esta historia de Richard comeza no 1819 nunha familia pobre de Edimburgo. Aos 5 anos leu o seu primeiro libro de mecánica e quedou fascinado. Richard, a cear! Vou agora, cando acabe de ler o último número de Mecánicos polo Mundo. Na cea, Richard fai unha pregunta ao seu pai. Papá, podes comprarme algunha peza para que traballe con elas? O día seguinte, Richard, Non, son demasiado cando ia a caras. clase, veu unha chatarrería e tuvo unha idea. Entón, á volta das clases, Richard colouse pola parte de atrás e colleu unhas pezas. Richard, co tempo, comezou a desarrollar unha capacidade incrible de crear inventos únicos. Un día, o propietario da chatarrería enfádase con el ao velo coas súas ferramentas, pero dáse conta de que é un prodixio e cóntalle que un amigo seu está dando apoio aos xoves inventores. Ti, chaval, esas ferramentas son miñas. Sinto moito, necesitabas para traballar nun proxecto que teño. Parece que isto non se che dá mal. Gústame moito e pareceme moi interesante. De maior gustaríame traballar nalgún traballo deste tipo. Quizáis poida conseguir O día algo polo seguinte, estilo. Richard despídese da súa familia entre lágrimas e vaise co dono da chatarrería a Estados Unidos. Xa en Estados Unidos, Richard quedou abraiado ao pisar un país distinto á súa Irlanda natal. Bueno, pois isto é Estados Unidos. Gústache? Richard Sí, abre o seu por propio suposto, taller e encántame. prospera dende o principio. Aos 3 anos invita a súa familia a vivir en Nova York e aceptan ao instante. Hola, papá e mamá, canto tempo? Hello, my son, I have missed you. Un día, Richard E eu a ten un vos, accidente quero de traballo vos. cun coche e córreselle unha idea. Esta consistía en fabricar unha máquina que levantara pesos superiores aos 300 kilogramos. Dende ese día traballa para conseguir este, ata que o 16 de decembro de 1851 organiza unha cea para conseguir xente que promocionara e lle axudara a vendelo e producilo. Ata que atopa un. Pois este é o meu invento, pareceme moi útil e un bo negocio para vos. Pasan os anos Pois sí, e Richard pareceme moi forma unha novedoso familia, e ten vouto 3 apoiar. fillos e unha maravillosa muller. Fillo, ven cear, que a túa nai fixo un guisado delicioso. Vou agora, cando acabe de ler Moitas o último grazas número e de vémonos na Mecánicos polo próxima. Mundo.